diferente cantar nun karaoke que cantar nun grupo, moi diferente. Sabes cantar, pero no é outra forma, non sei como explicalo. Vale, escoita un momento, Miguel, a ver se isto que estamos escoitando sodes vos. Sí. Sí, esa canción é La Casa Rota. Sí, esa canción, ese soy yo. Home, pois hai que subir algún temilla máis a Spotify, Que de momento temos dous ahora. Sí, hai dous. Un consello. Mira que pop, ¿no? Sí. Mira que pop. Pero mira, un consello. Se queredes ir a luar, igual algún temiña en galego non vos viña mal. Home, eu por min fago encantado. Encantado. Claro, aparte que hoxe en día, bueno, si estás un pouco tanto do que é o panorama musical, sabes que hai moitísimos grupos e formacións de estilos completamente diferentes que están arrasando en galego fora de Galicia, non? Como por exemplo, de Rapants, Ortiga, Tanxugueiras, que son tres estilos. Tanxugueiras me gusta moito o de Oxe Mañana Sempre. Sí, pero é que hai formacións musicais de estilos completamente diferentes que arrasan en galego fora de Galicia. Claro, extrañame que despois de vir de estar nun evento dunha emisora nacional como os 40 principais en Coruña, con milleiros de persoas véndovos, que o teu soño siga sendo cantar en luar. No, que pasou, de feito, con esa formación, con Desayuno Especial, que foi esa formación, con que fomos 40, íbamos ir a lugar por un amigo que era do grupo tamén, e ao final non fomos, que acórdome que me compré un traxe destes como son os dos Beatles, non sei como lle chaman, en Carnaby, que son de roupa inglesa, eso. Sí. E dixera, compré isto para lugar, e ao final non sei que pasara, que non íbamos. E que dime así, sabes? E agora, pois mira, eu creo que estás aquí na Radio Pública Galega, no programa máis escoitado da Radio Galega. Podemos facer un chamamento a Xosé Ramón Galloso de que lle faga un oco a La Casa Rota no luar, non? Estaría ben, a verdad. Eu faría unha canción en galego, comprométeme a iso, preparo con o grupo, en verdad. Si nos invitan a lugar, vamos. Mira, antes de facer ese chamamento, tedes redes sociais? Sí, pero claro, é que empezamos fai pouco a prepararlas así, porque só usábamos de ensayos e así. Está La Casa Rota, la casa, o sea, oficial. Sí, estou buscando aquí agora, La Casa Rota / oficial con 2 L's. Sí. Vale, sí, sale el símbolo en negro que la cosa de que pone La Casa Rota en rojo con la cruz esa. Exacto, moi ben, pois aquí estou vendo o voso Instagram. E nada, agora sí, vamos a, se che parece, facer como unha especie de mensaxe que vamos a repetir para que chegue a onde teña que chegar, as máis altas instancias, a Capitanía Marítima, a xefatura do programa Luar. Cando eu che dé a paso, vas a facer ti un chamamento dirixíndote a Xosé Ramón Galloso, presentador de Luar, para que vos leve ao seu programa o máis enlleiro desta a nosa casa. Así que, Miguel, cando queiras, 3, 2, 1, adiante. Boas. Pues José Ramón Galloso, nos encantaría. Somos do grupo A Casa Rota de Pontevedra, digo. Queríamos facer un chamamento para ir a teu programa, que nos encantaría. E nos comprometemos a facer un tema en gallego e poder asistir aí. Gracias. Moi ben, pois moitísimas grazas, Miguel, pero tamén che digo unha cousa. Eu fago extensiva a invitación a que veñades algún día aquí ao Pensando en Ti. Eu xa sei que ti tes que entrar a traballar. No, a ver, é moi difícil. No, eu descanso, eu descanso unha semana, sábado e domingo, e a outra non descanso. Entende? Unha semana descanso, outra non. E claro, non é por min, é por os demais tamén, como fago. Eu podía ir, a ver, aquí, claro, as horas que empeza Pensando en Ti é moi difícil, non? Home, podedes vir as 2 primeiras horas e despois vas traballar. Cales son as primeiras horas? Nos comezamos a 1 da madrugada. A 1 da madrugada. Home, eso está en Santiago?
Sí, exactamente, estamos en San Marcos. Así tampouco vos facemos madrugar nin quedarvos ata tan tarde. Vides as 2 primeiras horas, estades aquí, pois iso, tocadesnos un par de temiñas, pero hai que compoñer algún tema máis, só para vir a tocar dous temas, non. Aquí vamos a exprimir como limóns. Capelán, estuve en unha radio aí fallanos en Santiago, Sí, pois sería nesta, en San Marcos. Sería esa? É que non sei como explicarlle, pero era unha radio, home, entrabas, estaban as oficinas, como explicarte, como con unhas oficinas donde están... Era un edificio moi grande que estaba no medio do monte. Es que xa que pasa, que me levaron xa, claro, a vida do músico que é moi, sí, xa sei, ao mellor viñas de, bueno, había un presentador que ahora está en Canarias, elevanos, era moi bo, estaba na radio. Sí, pues, que aí pasaban, os que pasaban famosos, pasaban por aí. Ele invitoume, pero que estaban no, para, porque creo que xa sei de quen me falas, e non sei se non estará de volta, non sei se non me estarás falando de Álvaro Veiga. Sí, que estuvo en Canarias e que agora volveu e que está aquí en Santiago de volta. Miguel de Desayuno Especial foi que me entrevistou. De feito, teño un YouTube a entrevista con él. Pois un saúdo para Álvaro Veiga, compañeiro, claro que sí. Genial, que xa ves que vos sigo nas redes sociais, que estou moi pendente tamén do que fai. Ese que marcha para... Pois sí, volveu agora, fai pouco, que está a fronte de unha emisora aquí en Santiago. Estou falando do 2010, Cando el entrevistounos, que foi cando vimos de telonear a Centric nos 40 principales, e na entrevista sabí, sei que vais al Náutico de San Vicente, sí, la verdad, e tocamos 3 temas aí. Pois, Miguel, apunta o tema de que tedes que facer algunha cancionciña en galego, comenta aos teus compañeiros, se queredes vir aquí ao programa, estades convidados, nada, pois para ir a luar, xa fixestes o chamamento público, eu creo que isto, @Xosé Ramón Galloso teñe que chegar, non? Ojalá. Veña, unha aperta, amigo, que teñas boa xornada. Tamén outro día.